Agora que de contado estamos con Lolo, a ver se logra que todos os galegos poidamos seguir empregando a expresión de fortes como abuxos. Os do Pazo de Oca están en perigo por mor da bichería. Ignacio, estamos agora mesmo nun dos maiores exemplos de riqueza botánica da nosa comunidade, o Pazo de Oca. A verdade é que é un xardín con historia, onde levan medrando moita variedade de plantas e de cultivos durante séculos. En concreto, o buxo, e mira que nos sempre decimos eso de que eres forte como un buxo, está empezando a debilitarse. Que é o que está pasando? Sobre todo un fungo que o afecta defoliando de forma masiva en temporada de chuvia, en primavera e final do verán, outono, e provoca lesións graves que son moi difíciles de recuperar. Como podemos notarnos que esta planta está afectada? O fungo que provoca unha necrose na planta, nas partes máis leñosas, e fai que acabe morrendo. Empeza por unha mancha de color aceitoso nas follas, na metade da folla ou na punta. A medida que se vai estendendo fai como unhas líneas de cor escuro, ¿no? A folla empeza a tornarse como de cor marrón, escuro, vai caendo e fai unha especie de bandas que se ve moi claramente e sobre todo se ve que hai folla tirada polo chan. Eso se vai agravando, afecta aos talos máis verdes que empezan a sacar unhas estrías de cor negro e logo, co paso do tempo e a base de incidir o fungo, provoca esta necrose que fai que ramas leñosas de anos acaben deteriorándose e morrendo. E como loitamos entón contra estas pragas? Aplicando fungicidas, insecticidas e bioestimulantes e abonos foliares, aminoácidos, todo tipo de produtos, preferiblemente en emerxencia, para ter as plantas que as súas defensas naturais activas e resistan mellor estas plagas e pestes que cando se manifesten. Teñen que ser os máis respetuosos co medio ambiente posible, dentro de que se xan tratamentos para acabar con esas pragas. Claro, non é a illa dentro do entorno circundante, estamos en presencia de acuíferos que desahogan no río Ulla, entonces é fundamental limitar o impacto destes produtos. E dentro da riqueza botánica deste pazo, o buxo ata que punto é parte primordial? O buxo está en todas partes en Oca, hai avenidas, paseos, carreiros, prazas, pérgolas, cúpulas, portadas e incluso laberintos. Levan medrando aí séculos. Pois xa din que é fundamental o buxo para o Pazo de Oca, unha maravilla o Pazo de Oca que non poida visitar, pero entendo que ali hai profesionais que poden controlar perfectamente, non, Lolo? Efectivamente, ten os seus técnicos e sardiñeiros que o controlan e seguramente están xa facendo as técnicas das que falamos antes. Pero quedounos por dicir algo, non? Por se alguén na casa ten esta couza, esta polilla. A parte do Pazo de Oca está por toda Galicia. Entonces, que ocorre? Moita xente está deixando morrer, vale? Porque pensan que é un tratamento moi costoso e simplemente temos dúas formas de facelo. Con un insecticida químico convencional ou en ecolóxico, vale? En ecolóxico é o Bacillus thuringiensis, que lle afecta a todas as eirugas, e de contacto, o sea, cando vexamos que o buxo ten a iruga, sulfatamos e conseguimos eliminala. Co outro sistema, é un sistémico e o vamos a ter un mes e pico. Se o vancho dá cando pides o que máis mata, non? Efectivamente. Cando pidas o que máis mate, che van a dar un sistémico. Hai moitos tipos de materias activas, hai que pedir así, un sistémico, vale? Insecticida sistémico. Entón, entra na savia do buxo, vale, e se trasloca. Eso que significa? Que está indo pola savia, pois según a materia activa que teña o insecticida, máis tempo ou menos, non? Os hai que están hasta 2 meses. E cando morde o bicho, morre. Cando come na folla ou na corteza, morre e o temos controlado. Vale. Fantástico, pois entón o do buxo, listo, quedounos explicado. Este que colliche, ese que tes aí. Xa non recuperaría. Este foi nunha casa que pasaron de todo, deixaron o morrer. Entonces, comeu a corteza, comeu todo e morre. Importantísimo, teñen que aboar despois de que teña unha afectación gorda, se o queremos recuperar, hai que botarlle abono, vale? Vale. Un abono podemos pedir na tenda agrícola basacote. Basacote? Basacote. Ese é un abono que vai a estar, digamos que disolvéndose 3, 6 ou 9 meses.
entón lle axuda a recuperarse ao momento, se pon verde é o que utilizamos os técnicos, por exemplo, en Betanzos, en algún pazo ou casa señorial que levo o tema, o utilizo, en 3 meses se nota unha brutalidade. Fantástico. Sí. Moi ben, pois dos veciños que roen nos buxos, imos agora aos ratos que roen nas patacas. Bueno, e en moitas outras cosas que atopan, pero sí que é certo que teñen moitos problemas a xente que bota as patacas, non, cos ratos. Efectivamente, temos a vertiente que as comen na terra, aí pouco podemos facer, porque ao que teña unha extensión grande de terreo, pois non vai estar botando veneno por toda a finca, vale? E sería unha pena que lle afectase a fauna ao coller aos ratos envenenados ou coller o propio veneno, vale? Entón, temos a vertiente máis ecolóxica, que sería con unha trampa para captura viva, vale? Simplemente, os que teñan as patacas na casa, pois o normal é telas nun sitio cerrado, vale? Con unhas pequeñas ventaniñas, si é zona onde está a couza da pataca, que teñan unha rede moi tupida para que non poida entrar a couza, vale? E tampouco entrará o rato. Que non temos sitio, non nos apetece facer eso? Pois trampas, o máis ecolóxico, os collemos e despois os levamos a casa de Robert, como sempre. Pero, espérate aí, que lle pos aí de cebo, de engado? Bacon, Oscar Mayer, vale? É o que máis lle gusta a todo rato e rata. Bacon. Bacon. Pero fritido ou natural? Si lo poñemos fritido xa é espectacular. Sí. Vale, fan o botellón e todo ao lado da trampa. Queixo non? Non, o queixo eso é de Walt Disney. De Tom e Jerry? Sí. O sea, queixo non? Unha salchicha mala, das máis malas que meten calquer cousa dentro para facela. Esas son as que máis lle gustan. O sea, ou panceta ou salchicha? Ou salchicha. Queixo non? Queixo non. Facemos un experimento, levas as dúas trampas, en unha pon o queixo, en outra o bacon, verás. Tamén che vou dicir unha cousa, se van á pataca, pois poño unha pataca. Que pasa? Porque estar dicindo que van ás patacas... Que pasa? Bueno, pero que a xente non bota bacon nas leiras. Claro, pero... Non, digo, poñerlle unha pataca. A ver, tamén pode ser. Se lle poñemos unha pataca, van a ir a donde hai máis patacas, non a cacho de pataca que está aquí. Pero se lle pois bacon, van a facer... E van a ir todos como flautista de Amelín, cara a trampa, entende? Gustalle a panceta cruda? A panceta, bueno, si ya pasamos un pouco polo lume, que xa colla ese... É un vasiño de viño ali, Bueno, un vasiño non, unha palangana para que beban a cómodo. Bueno, ahora en serio, sí. Que faz cando colles ao rato, porque valo coller vivo? A ver, moita xente pois lle dará un pau, pero que non o quera matar, cando vayan ao chollo, levan con el, pequeniño, vais quedar aquí, a 50 kilómetros da casa, o ceibas, e malo será que volva. Non. Pero isto tampouco está ben porque está lle ceibando outra persona. No, pero pode botar no monte. Ten que haber un protocolo. A ver, eu, por exemplo, eu ahora xa entendín, eu teño unhas galiñas e ninguna dorme no galiñeiro. Dormen arriba de todo, xo sei por qué, porque ven o rato, e roen os ovos. Claro. Como? Que teño o rato roe menos ovos. Como vai roer o rato nos ovos, hombre? Pues veñen picaos. E as galiñas dormen arriba. Non, son as propias galiñas. Claro, son as galiñas. Non lles dá de comer e como vai andar o rato? Comen con ovos, que eu penso mellor que hai. Nada. Che deron o premio por bo presentador, pero che van a meter unha multa por maltratador de galiñas. Pero si lles dou de comer ben. Xa. Que os ratos non comen os ovos. Mira, parecen unha radiografía. As galiñas del están así... ¿Sabes? Bueno, perfectas. A ver, ahora en serio. Última tecnoloxía matarratos. Isto é o último. Vale. Último. Lle metemos, como non, o bacon aquí detrás, por esta porteciña, un trociño, o arrancamos, vale? E o rato pequecho sería este modelo e a rata grande sería este outro. Se mete aí, tocas a peza metálica que se ve aí dentro, vale? Sí. E lle dan 2000 voltios de alta tensión e nun microsegundo morre. É moi limpio. Pero prefiro a outra. O pegamento... Non, é mellor este porque a outra que faz con o pegamento, están con estertores morrendo moito tempo, é unha barbaridade. No, pero podes coller nesa gaiola e botala no monte. Sí, no, na casa de Robert, Tamén. Ten unha finca grande. E se lle poso bacon dentro destes que hai pas moscas que... Tamén. Sabes o que pasa? E entran... E dalles...
Sabes o das moscas? Claro, pero hai un problema. As barras estas. Pero isto é o mismo, Robert. A raqueta é o mismo. Na raqueta non entra o rato que ten a redecilla. Abre unha porta. Bueno, tamén, pero xa temos isto. Isto é tremendo. Entra o rato e, olles, ¡tra! Queda frito nun microsegundo. E avisa ao móvil? Non, pero ese é o seguinte modelo que se están pasando. No, seguro que hai. Sí, yo. Sí, señor. Pues calquera cousa menos o do veleno. Do veleno sí que ahora en serio me parece moi peligroso. O pegamento. O rato envelénase, pois come o mellor outro animal. E o pegamento morren aí sufrindo moito. No, iso é terrible. Sí. Ben, de contado, falamos da velutina e do método que están empregando en Asturias para rematar con ela, a ver que opina Lola Andrade, pero sempre que ven temos consulta e temos unha chamada que nos chega dende Oleiros. María, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Contanos, María, que pasou? Mira, eu xa mandei aí unhas fotografías. Tiña un limoeiro moi precioso, divino, pero un día baixei e resulta que o limoeiro non sei quen o come. Quixera que me dixeran quen o come. Porque come, mira, estou vendo na hora, come todo o blanco de dentro, tira po suelo toda a monda amarilla e despois o limón deixa o enteidiño, como se non lle gustase, como se fose ácido. Eu teño a resposta, pero deixemos que Lolo conteste primeiro. Hola, María, pois mira, tens dúas especies, unhas son aves, que son as pegas revoldás, o sea, as urracas, as pegas, pero unhas que son de color azul. Son bonitas esas, Bueno, que se chaman arrendajos. Pois eses pásaros fan eso, e as ratas tamén o fan, vale? Entonces, ou a ave esa ou a rata son os que te están comendo aí. Hai que comprar bacon, María. Hai bacon, como estabas dicindo ahora. Claro. Pero ti por que te inclina neste caso? Que sexan os ratos ou que sexan as aves? Pero é todo pola noite. É de noite, dice que é de noite. Claro, pero as ratas traballan a todas horas, Non será un veciño que lle gusta o gin tonic? Pode ser un veciño cabrón que lle vaya a roer tamén. Pero as aves de noite é menos probable. No, si é de noite, home, as pegas revoldás empezan no lusco-fuspo, cando se abre o día, Vale. Entón, claro, igual estás dormindo non as ves. E que solución ten? Que solución? Que teño que facer? Mira, hai unhas redeciñas que enseño moitas veces, vale, que as podes comprar en Google sin ningún problema, e lla posa fruta, a cerras, e xa non poden comela, ninguna das dúas. A toda árbore? No, home, a ver, as que queira guardar para comer, entendes? Como é un cítrico, non é moi grande, pois non lle costa moito tempo poñerlle a todas, vale? Hai que poñerlle unha rede a cada limón? Sí. Como unha rede a cada limón? Estou che dicindo unha redecilla a cada limón. A pensei que era poñerlle todo a árbore. En este momento, onde hai o problema que as avispas, que xa temos 4 especies invasoras, non só a velutina, nos viñedos, están cerrando todos os racimos, e son millóns, Cuidado. Sabes? Pois María, esas son as solucións. É que me decías que era unha teja. É unha redeciña. No. O causante, unha pega o arrendaxo ou ratas. Ou ratas. Mira, si veramos a pela do cítrico máis cerquiña, podíamos, o mellor, ver os dentes, vale? Ou unhos abuxeriños triangulares que son o que deixa o pico. Claro, hai que mirar se hai marca de dentes ou de pico. É como un pico. Como un pico. Como un pico, pois seguramente serán as pegas revoldás. Bueno. Bueno, si pillas unha, a fas a forno que están moi boas. Lolo, por favor. Moitas gracias. E sabe a limón. Pero claro, como dixi Manolo, é moi difícil a cada limón, porque yo agora quitainos todos, pero eu pensaba poñerlle ao principio, unha rea ao rededor. O árbore, claro. Pero me parecían, claro. Unha rea de árbore. No, muller, ti faime caso a mí. Acaba antes poñendo unha red de árbore. Pero se son as ratas, lle entran igual. Ti despois contacta comigo por Messenger, por Facebook. Vale? Ou pide aquí meu teléfono e eu che explico... Vai Lolo e ponche a rede, Lolo, a cada limón, non te preocupes.
María, moitísimas grazas. Despois, si calquera dúbida, ten razón Lolo, que vos poñemos en contacto.